Boas noites e benvidos ao Faladoiro. Antes de nada, saudar os nosos espectadores e tamén os ointes de Radio Obradoiro. Hoxe imos a falar de idioma galego e as novas tecnoloxías. Non é nada do futuro, é algo de agora contemporáneo. E para falar deste tema, nesta mesa desta noite contamos ca presenza de Marcus Fernández, webmaster e colaborador de diferentes medios de comunicación. Antón, boas noites, Marcus. Boas noites. Antón Meixome, que é filólogo e traductor do proxecto Trasno. Boas noites. Víctor López, que eres presidente de Ganet. Boas noites. Boas noites. E Carlos Ballesteros, que é subdirector dun clásico xa, como é a revista Código Cero. Boas noites. Podíamos empezar por unha casualidade, que eu non tiña pensado comenzar así o programa de hoxe, pero esta mañá estaba nunha libraría e de repente vin un volume que me pareceu idóneo para esta noite, que é un traballo de Enrique Banet, de Enrique Arguindei, publicado xa pasado ano, que se titula Desaprenda a falar galego en 15 días cos erros dun traductor automático. O sea, xa se chega a facer publicacións dos problemas que hai co galego nas novas tecnoloxías, non? Ben, entendo que non son problemas co galego, son problemas basicamente coa tecnoloxía de traducción. Unha lingua é unha cousa moi complexa. Está chea de dobles sentidos, de frases feitas, de modismos, e iso pasalo a unha lóxica de 1 máis 1 igual a 2 é bastante complexo. Entón, é normal que no estado actual da tecnoloxía as traduccións sexan, digamos, deficientes. Poden ser operativas, sobre todo cando se trata de volumes, pero se un quere efectivamente unha traducción non só intelixible, senón ademais correcta e con certo sentido, ten que vir detrás un traductor humano, non? E darlle ese repaso. Pero o valor que teñen é a posibilidade de achegarnos dunha maneira moito máis rápida, moito máis potente, unha enorme cantidade de contidos e de informacións que se non tivésemos esas tecnoloxías non poderíamos acceder ou sería moito máis tardío. Entón, é necesario investir nese campo e mellorar. E, de feito, nos últimos 10 anos, a evolución deste tipo de tecnoloxías é espectacular. De todos feitos, Carlos, falaches de un libro que se escribiu o ano pasado. Sí, o ano pasado. O ano pasado aquí hai un mundo. Sí, o que pasa que, mira, ainda hai pouco, cando foi a morte de Florinda Chico, un traductor de un xornal traducía como Florinda Raparigo. Claro. E na traducción automática estes días sei unha prensa o caso de que lle pasa o traductor automático de Google, que cando lle metes xeografía galega a traduce por xeografía portuguesa ou brasileira. Claro. Iso é bastante máis grave que o que é unha traducción nunha frase que lle perde o sentido, senón que simplemente cambia o contexto dunha nova. Iso claro, porque utilizan Google, según me comentabaste, utiliza o portugués como base. Sí. Entonces non reconoce o galego. Se te dices galego, le dices portugués, non? Pero os novos traductores, os de última xeración, se van corrixindo a sí mismo. O sea, van, así como se van utilizando, van adaptándose, van aprendendo. Esos son os novos traductores os que agora están en línea. E son traductores incluso que son multilingüases, que poden servir para calquer lingua. É un traductor base e te llevas metendo os modismos e vai aprendendo sobre ese mesmo de calquer idioma. É sorprendente que hoxe en día a tecnoloxía que está dando mellores resultados para tradutores non se basea en pares de palabras ou en pares de frases, senón que se basea en estatísticas. É dicir, isto habitualmente neste idioma dice desta outra maneira neste outro idioma. Entón hai un enorme traballo de enxeñería, de manexo de estatísticas, de traducción, de corpus diferentes, e iso que permite ir afinando dunha maneira moito máis rápida as traduccións. Por iso tamén é moi necesario que, por exemplo, no noso caso, no galego, ter o que chamamos corpus, é dicir, unha base, uns cimentos, unha cantidad de materiais en formato electrónico que sexan correctos e cos que se poidan facer ese tipo de traballos. Eu recordo a queixa nese sentido de algúns dos desenvolvedores ou de investigadores deste campo que decían que o problema para obter unha boa traducción ao galego actualmente era a necesidade de ter máis textos en formato electrónico de todo tipo de campos disponibles que non nos hai. Claro. Entón, se cada temos moito máis en papel, e, sen embargo, en formato electrónico, pois de matemáticas, ou de física, ou de deportes, ou de tal, pois non hai tanto, non? E iso frea moito
as equivalencias. De aí que me parece que pode ser esa a razón pola cal se recurra ao portugués. Claro. Dunha maneira lóxica formamos ese día sistema lingüístico de lingua romance occidental e o portugués ten unha base xigantesca gracias a Brasil especialmente. Ademais Brasil, o brasileiro é moito máis próximo desde o punto de vista lingüístico e por aí probablemente sexa a decisión que tomou Google de utilizar ese motor, esa base estatística do portugués para facer un paso intermedio con adaptación ortográfica e de aí nos saen as traduccións que nos hai. De todo isto estamos falando do traductor de Google, que foi número 1 nos últimos anos. Hai como, todos os anos, hai como unha especie de un concurso entre traductores, e o ano pasado Google xa nin se presentou, porque reconoce que o seu non é o número 1. E, Víctor, por exemplo, que dices nesta primeira intervención estabas un pouco máis calado, quizáis os cidadáns teñen medo, ou teñen a percepción que mellor un sistema operativo en galego ou desenvolvido en galego é de menor calidade ou que pode arrastrar algún tipo de fallo? Eu creo que non. Estaba calado porque estaba esperando a oportunidade de facer só dous apuntes. O uso das traduccións para intermedias entre o galego e outras linguas, como pode ser galego e inglés, que vayan a través do portugués, por esa proximidade da que se falaba, ou están utilizando outros motores, incluso de algunhas empresas socias de Ganet, como pode ser OpenTrad de Imagine, que tamén nos teñen explicado en numerosas ocasións como esa proximidade fai que as traduccións sean de maior calidade pasando por ese paso intermedio do portugués cara dentro galego hacia outros idiomas ou viceversa. E por outro lado, o tema do libro que apuntabas ao principio, pois por sorte, e máis que por verlo como algo negativo, por sorte, aínda é necesaria a intervención humana detrás da tecnoloxía, non? Todos estamos arrepiados porque a tecnoloxía ou as máquinas algún día nos controlen, como pasaba en estas películas de ciencia ficción. Entón, por sorte, que haxa unha... o problema aí non está nos autores, sino na confianza ou no exceso de confianza no éxito do traductor para non revisar determinadas palabras claves nun texto que deberían ser revisadas como que falábamos de campo. Pasa eso tamén pasa cos diccionarios online, que buscas un diccionario en galego e hai, primeiro, pouca variedade de diccionarios, os que hai é de buscar unha palabra en galego para que che dean o significado, pero se ti queres traducir do castelán ao galego... Un texto non é palabra a palabra, xa sabemos, está todo o que se apuntado aquí. Sí, pero mellor non, digo, xa a nivel máis usuario, que necesitas buscar correctamente, como se di en galego tal palabra, é moi difícil, a mí pasoume cun traductor dun xornal, ou seja, un traductor, e levábame ao portugués. Entón tampouco era... penso que aí hai un nicho, non?, de posibilidade. Sí, a tendencia vai por aí, e dende logo, cando o que endea no cravo para avanzar e para mellorar en ese tipo de necesidades ou de demandas, pois realmente terá unha ventaxa competitiva que agora mesmo todavía falta un pouquiño, pero se está avanzando moi rapidamente, igual que nos sistemas de traducción automática de voz directamente. É dicir, a evolución humana vai ou percórrese moito máis rápido cando todos nos podemos entender independentemente da lingua na que nos expresemos. Entonces, estáse traballando moi activamente moitos grupos de investigación e empresas facendo verdadeiros esforzos para que ti poidas falar polo teu teléfono na túa lingua e o que o interlocutor ao outro lado, en China, por exemplo, te escoite no seu idioma, unha traducción automática. Incluso hai xa versións en proba ou en betas que ti podes facer en galego unha frase, é dicir, bueno, que é o alemán, se conecta na nube, ahora nestes servicios todos que están tan de moda, de computación na nube, buscan, e che dá a traducción, co cual, eso cando estás de viaxe, non sabes nin que pedir no restaurante ou como pedir unha información, o disno en galego, yo di en alemán ou en francés, no idioma que sexa, que queres preguntar, el che responde, lle podes tal, e automáticamente se traduce. Entonces, cando cheguemos a esas situacións que ahora mesmo se están probando, pero que probablemente non se tarde moitos anos en ter uns sistemas con unha fiabilidade
suficiente como para ser sistemas usables e operativos, pois realmente eso vai dar un avance o que toda a evolución da humanidade, non? As grandes dificultades, incluso na parte económica, non? Que é o que representa unha asociación de empresas como Meganet, que nos vemos moi ligado o idioma e as posibilidades da lingua galega, das novas tecnoloxías, pero tamén vemos esa oportunidade de abrirse a outros mercados nos que non tes tanta proximidade cultural e idiomática con este tipo de ferramentas de traducción que vai haber, pois esperemos que non é moito tempo. A iso contribúen dos factores converxentes. Por un lado, ese avance da tecnoloxía, que tende a unha caída das barreiras lingüísticas, de tal maneira que cada un poderá sentirse cómodamente expresando na súa lingua sen problema para que outra persoa noutro idioma a poida entender dunha maneira normal. E, por outro lado, tamén a converxencia social. É dicir, cada vez estamos máis interconectados, é dicir, a sociedade global fai que teñamos gustos, que teñamos usos, que teñamos actitudes, maneiras de funcionar cada vez máis parellas, o cal facilita enormemente o traspaso de información ou de comunicación entre unhas persoas e outras, porque estamos falando de que facemos as mesmas cousas, especialmente a vida urbana lévanos a iso, non? É dicir, se tiveran que comunicarse efectivamente, un cosmopolita de Nova York, unhas diferencias non solamente de lingua, sino de civilización, de cultura, de hábitos, de todo, pues eso é moi complicado. Eso xa é cuestión necesariamente de un ou varios mediadores, como se ten dado, ¿no? Traductores de traductores. Pero hoxe en día non é así. Entón, a tecnoloxía por un lado e a converxencia mundial noutro sentido fará que teñamos un mundo perfectamente aberto, perfectamente comunicado, e as linguas non serán ningún impedimento, senón que son un síntoma claro de riqueza. De feito que os traductores de nova xeneración agora son capaces de facer traducción dun idioma que non estuera traducido. Por exemplo, alguén solicita, pois quero traducir do polaco, imaginemos que non hubiera traductor polaco, en 3 meses tes un traductor en polaco. Basándose neste de nova xeración, solamente o que fan é meterlle unha serie de vocablos e o que dices ti, as coincidencias e todo isto, en 3 meses tes a base. A base, claro. E ese mismo vais despois, así como vas utilizando, vai aprendendo. Por lo tanto, se eso fais en 3 meses, o de falar, eu creo que non debe de tardar moito en... Hai prototipos que están a funcionar e con unha calidade para conversacións ou para preguntas ou traducións estándares ou do día a día cun grado de acerto pois moi elevado. Que, por certo, unha das personalidades, unha das persoas que máis fai este tipo de traductores, que está en Cambridge, un galego. É un galego que empezou facendo, descubriron porque ele empezou facendo un traductor galego-castelán, galego-inglés. Creo que no próximo número de Código Cero falades deso, non? Falamos, sí, no próximo número de Código Cero falamos de todo o que se pode atopar na rede en galego. Non solamente tradutores, sino aplicacións, o sea que aconsello que todos os que nos televidentes podan botarlle unha olleada ao próximo número de Código Cero, ou ben en papel ou ben a través da web www.códigocero.com, e aí poden descargarlo en PDF e poden botarlle unha olleada. Se tuveches os 4 minutos para promocionar o novo número de Código Cero. Pero agora vou pasar a Marcos, bueno, a Marcos e o resto da mesa tamén. Falábamos de traductores e eu quería seguir avanzando neste tema, no de o galego nas novas tecnoloxías, cas traduccións que moitas veces fan os usuarios nunha palabra que eu non a vou dicir. Como se chama isto? O crowdsourcing. Vale, pois con eso, que eso ven sendo que de repente, pois, redes que utilizamos todos no noso día a día, como pode ser Facebook, hai unha versión para telo en galego, que non é que eles decidan, hai unha xente que falan outro idioma e teñen outra cultura e hai que, non, sino que son os propios usuarios os que van mudando, non?
Sí, creando... porque moitas veces, cando non se quere facer un investimento moi elevado en desenvolver un traballo, podese deixar que sexan os propios usuarios os que fagan ese traballo colaborando entre sí. Pois será por cartos, será por cartos, bueno, no principio tamén é moitas veces porque son sistemas que están mudando constantemente, o sea, Facebook está seguido cambiando, metendo novas opcións, e claro, se de cada vez teñen que ir a localizar a un traductor das máis de 80 linguas que teñen o sistema, levaríades moito tempo facer cada cambio. Desa maneira, eles sempre fan os cambios en inglés e deixan que os propios usuarios sexan os que fan o traballo máis duro que de ir marcando actualizacións de todo o que, pois, tanto as palabras como as frases que hai feitas, e ademais uns vanse correxindo aos outros. De maneira que a frase de traducción máis votada é a que impera. De feito, entre as que hai agora vixentes hai moitos erros, pero pouco a pouco vanse pulindo e así pois se pode chegar máis ou menos a unha cousa estable que valga para ver, e que hai pouco tamén empregou Twitter para o español, para o galego, aínda non o fixeron, pero supoño que chegará pronto. Facebook só ten en galego e así van facendo con moitos outros sistemas, como incluso as aplicacións informáticas e os sistemas operativos tamén ten galego, pero nese caso foi pagando. Contrataron fixeron incluso na prensa chegou a sair a oferta de traballo na que buscaban unha persoa que lle traducira ao galego, e xente todo, vai estar en galego que xa contrataron a un fulano. O sea que incluso fan soporte en galego, o sea, se tiñes mandas a tu enti un email en galego, eles responden en galego. O sea que teñen aí unha certa diferencia, cousa que non teñen outras compañías, que falas en galego e dixen, non, fáleme en español que non lle entendo. Iso, a verdade é que unha empresa que dá servizo a toda España debería ter pendente en conta que hai distintas linguas, non? A xeografía que non é só o español. O público que se dirixe, que son adolescentes especialmente. Sí, efectivamente. Entón, é moi importante que teña... Mandar esa mensaxe de normalidade, non? Que claro. A mí gusta da versión en galego de Facebook que en vez de dar un toque, que é a versión castelán, é mandar cóxega. Facer cóxega. En vez de ter un muro, temos un tabuleiro. Un tabuleiro, tamén é... Tamén se marca un pouco a diferencia. Pero eso tamén, a mí o que me chama a atención é que non é unha organización, vais organizando como por bueno, un pouco dun xeito improvisado, sí, colaboración. Cando hai un lume, a xente leva o caldeiro en cadea, non pasa duns a outros. O de traballar en grupo cando hai unha necesidade é algo que... Hai unha cosa que é dicir, a calidade, a mestría, o mérito, teñen o seu peso. Non fai falta ter unha autoridade de un papel que che diga, no, quen mando son eu. Non? É dicir, a autoridade dase porque é o que máis traballas, o que faz as traduccións máis aceptables para todo o mundo, porque cando se fai unha traducción de software non a faz para ti ao teu gusto, fala para os demais. É dicir, bueno, sí, en principio fala para ti, pero evidentemente vale a compartir. Se faz un traballo coidadoso, os demais aceptarán o de grau. E ese é o que che dá o mérito para que as traduccións que ti podes facer funcionen. Iso crea un exemplo. Un pouco en Proxecto Trasno, non? Bueno, Proxecto Trasno non é un proxecto, ainda que leves. Vale. Proxecto Trasno é o proxecto das persoas que facemos traducións de software, que nos autoorganizamos, que decidimos colaborar, que decidimos entendernos, discutir, chegar a acordos, implementalos, organizar os nosos tempos, os nosos equipos, en infindade de proxectos. Aquí, en Proxecto Trasno, colabora a xente, tanto que está en OpenOffice, ou en Firefox, ou en fin, unha enorme cantidad de aplicativos, sistemas operativos, escritorios, programas de todo tipo, de ciencia, de matemáticas, xogos. É dicir, é un grupo de xente simplemente que se pon de acordo en colaborar. Ninguén non lo manda, ninguén non lo pode exixir, somos todos voluntarios, pero somos un grupo moi autoexixente, iso é certo. É dicir, as traduccións que se fan, se levan erros, son directamente informadas, é dicir, isto está mal. E entón o coordinador dese proxecto en concreto ten que velo, valoralo, e a comunidade que está alrededor dese aplicativo en concreto pois corrixe, e así. Eso é un labor permanente, constante. Como dicía Marcus, se o tivese que facer unha empresa, teria que ter 80 traductores para cada empresa, co seu produto particular, teria que facer o mesmo. Entón, quizá esa organización máis lóxica é xusto a contraria. É dicir, o software faise global para todos, pero logo cada comunidade lingüística pois ten o seu grupo de persoas, un único grupo, varios grupos, ou como sexe, que van facendo a traducción aos idiomas locais.
e é bastante habitual, e pasan moitísimas linguas en moitísimos países do mundo, que as mesmas persoas que están nun aplicativo tamén están noutro, que están nun sistema operativo agora logo están facendo un xogo, e hai xente absolutamente de todos os campos e de todos os tipos traballando niso. Así que o proxecto Trasno é raro e non o é. É simplemente unha maneira de autoorganizarse, nada máis. Temos un taller agora ca Universidade da Coruña sobre aplicacións en... Non, eso non ten que ver con Trasno. Temos un curso de verán, porque tamén facemos isto, non? Tamén facemos formación. Queremos que haxa máis xente. Acceder a ter as competencias informáticas necesarias para facer traducción non é evidente. É algo que te tens que formar. Un dos labores máis importantes que podemos facer como grupo é comprometernos en realizar un aplicativo ou un programa a través dunha universidade, dunha entidade, dunha asociación para formar a xente nova que se incorporen como novos traductores, porque evidentemente a actividade de traducción de un voluntario é cando pode, e a vida das distintas persoas que estamos nisto vai cambiando. Entón, nun momento dado está un que pode facer moito, esa persoa ten que ser relevada ao cabo de certo tempo, e iso tamén indica que a calidade lingüística que podamos acadar é fundamental para que as novas xeracións, por decirlo así, se tomen o relevo e construan a partir de aí. Non haxe que reinventalo todo permanentemente. Así que hai que ser bastante rigoroso. Esa labor que tedes non é só formativa, senón que tamén é de coordinación, porque cando tedes que traducir unha palabra e hai varios sinónimos, hai que elexir un, porque senón a xente montas un lío, porque eso nos pasa incluso lendo en español ou en inglés, que o que non podes coller é un manual de instruccións que che poña, busca tal cousa, pincha aquí e tal, e despois vas ao programa e non atopas iso, porque traducindo dunha maneira distinta en cada lado, iso é un problema. De feito, nos últimos meses se podía ver en moitas aplicacións que, por exemplo, aparecían palabras como ficha, pestana ou lapela dentro do mesmo programa e eu non sabía que era cada cousa porque se acaba perdendo dentro de todo ese lío, e que existan uns consensos comuns, a verdade, que axuda moito, grazas a entidades que moitos encontros tamén que hai, aquí grazas á proximidade que temos en Galicia, que a xente poda chegar a Santiago ou a Coruña para facer unha xuntanza presencial e non só ten por que ser todo a través das redes, o sea que iso axuda moito. Volcándose tamén, tanto a de Coruña como a de Santiago están facendo unha especie de talleres sobre software libre para que por parellas podan ir traducindo ese software e poñendo na rede para que se sea utilizado, o sea que, bueno, marchamos un momentiño a publicidade e se vos parece deixo dous temas para o regreso. Un sería os sistemas operativos localizados ou traducidos, que non sería exactamente un sinónimo, e outro é se algún día poderemos, non sei se existe, estou falando xa como un futuro, poderemos ter a nosa TDT e ter todo o menú en galego. Voltamos de seguida. Continuamos no Faladoiro falando hoxe de lingua e de novas tecnoloxías, de lingua galega, claro está. Apuntábame Antón Méixome no tempo da publicidade algo moi importante, supoño que tamén para a percepción da xente, porque cando falamos de individuos, agora vai me axudar Marcus, que fan crowdsourcing. Eso, pois sempre pensamos en frikis, a xente que está como na súa casa, ali pechados, pero non, neste tipo de iniciativas traballan empresas, institucións, non é unha cousa como de xente rara, sino que é unha cousa para, entre todos, facer pulo pola lingua. É normal, non solamente no exemplo, digamos, galego, máis próximo, tamén a nivel internacional, desde as propias empresas que desenvolven o software se encargan de facer determinado tipo de traduccións, de localizacións, pero a outras non chegan, non? Porque evidentemente linguas hai moitísimas, pero tamén a nivel galego, por exemplo, temos visto colaborar tanto a persoas a título individual como a grupos de profesionais en un campo determinado, empresas que se dedican profesionalmente á traducción, institucións, tanto académicas como administrativas, fornecendo apoio, fornecendo recursos tanto materiais como persoais de traductores mediante contratación.
E ademais hai todo un mercado a nivel europeo, que Europa neste sentido é unha potencia a nivel mundial de tecnoloxías, de empresas que se dedican á adaptación lingüística, precisamente pola riqueza cultural e lingüística europea. Temos auténticas multinacionais dedicadas a este campo, así que non é en absoluto un tema de friki, sino que é incluso unha vía profesional moi respetable, que é moi recomendable para aquela xente que empeza, que queira facer méritos a hora de logo, bueno, pues esforzarse profesionalmente a calquera empresa. E desde logo é un campo onde unha administración ou unha institución pode facer un excelente traballo cubrindo aqueles ocos que o mercado, polas razóns que sexan nun momento dado, pois non cubre. Xa que falabas de empresas e antes de pasar os sistemas operativos localizados e así nun futuro poderemos atopar os menús da TDT, as empresas, o uso do galego nas empresas, nas páxinas webs, por exemplo, tamén a posta en valor da lingua, ao mesmo tempo que se pon en valor as novas tecnoloxías, cada vez son máis as empresas que... Porque moitas veces se pensa, non, vou facer en castelán para que teña un mercado maior, non? Ou hai veces en que sí, polo menos che dan a opción de ter 3 opcións, que son galego, castelán e inglés. Como é o uso do galego nas páxinas web? Nas páxinas web é desigual dependendo do sector. En calquera caso é minoritario, aínda que hai unha elevada porcentaxe que sí que ten a opción en castelán, en galego. A dificultade está despois en manter esas contidas. As webs son entidades vivas que hai que alimentar no día a día, entón ao final, segundo os intereses da empresa, suele optar por manter máis actualizada unha versión que outra, no que se refiere a novidades, actualidades, servicios que preste e tal. Evidentemente, hai informes do propio Observatorio da Lingua que din que o castelán engana por goleada, pero ainda así se están facendo avances. No que no ámbito da administración pública e noutros sectores máis culturais, pois, sin embargo, é ao revés. Por exemplo, no que nas webs dos concellos, casi o 100% delas están en galego e casi en exclusiva en galego, como non podía ser tamén doutro xeito. E a nivel de empresas desenvolvedoras de software que fan outro tipo de software, pois aínda sigue sendo minoritario, aínda que, bueno, pois hai avances. Aínda así, moitos dos argumentos que dan son preocupantes, porque algúns argumentos que dan para non desenvolver software en galego é porque non teñen demanda, os usuarios non demandan software en galego, sino que con telo en inglés ou en castelán é suficiente. Dende Ganet, pois, somos, respetando toda a liberdade de cada unha das nosas empresas, pois a Ganet é unha asociación que xa nos seus estatutos, nos seus principios de constitución, pois quedou expresamente a lingua galega como a lingua da asociación e das actividades que organiza. E a maioría das súas empresas así o fan, e somos 60 e pico empresas, das máis de, non sei, casi 1000 que hai en Galicia dedicados ao sector tecnolóxico, pero no noso ámbito sí que están concienciadas en que hai que sacar software en galego. De feito, temos produtos de empresas socias como Wikimap, que é unha red social para mapas, o traductor OpenTrad de Imaxín, o primeiro videoxogo que se fixo en galego, que era unha aventura, o Templo, que fixo a Interacción, que tamén era unha forma tamén de achegar o galego os cativos no seu ámbito preferido, que é o tema dos videoxogos, co cual se van dando pasos. Nos na asociación estamos concienciados, as nosas empresas tamén, de que hai unha oportunidade de negocio aí. Ademais, vemos que, por exemplo, nos fixemos unha misión tecnolóxica a finais do ano pasado, este ano vamos a volver coas nosas empresas ao Brasil, precisamente porque vemos que hai esa potencialidade de abrirse a un mercado de 250 millóns de lusofalantes. Entón, casi todas as rexións europeas, e sobre todo españoles, cataláns, extremeños, vascos, están intentando ir a ese novo mercado que é Brasil. Nos fomos, efectivamente, temos unha ventaxa competitiva, tanto cultural como lingüísticamente. Aínda así hai que superar certas barreiras tamén aquí dentro, non? O primeiro está moi ben salir a esos 250 millóns de lusofalantes, Brasil, todos os países onde fala portuguesa, pero hai barreiras, non? É dicir, nos
barreiras e posibilidades. Nós creemos que as novas tecnoloxías e a lingua para as empresas do sector das novas tecnoloxías galego é unha oportunidade, porque é un valor diferenciador que temos. E igual que as novas tecnoloxías son transversales, a lingua tamén é transversal, e se pode xenerar negocio, como apuntábamos ata ahora, no tema de traduccións, localización de software, ou, no, para as empresas de novas tecnoloxías, coa lingua galega. Entonces, pois, non sei o que opinan os tertulianos, pero desde Ganet, desde logo, temos claro, e as nosas empresas, lingua e novas tecnoloxías para nos van unidas, son un valor, e ademais hai que unilo coa parte económica. Non? Igual que ata agora, as novas tecnoloxías, os da lingua, a xente non decía, bueno, aquí todo o mundo opina da lingua, nas novas tecnoloxías temos moitas coincidencias, non decimos, aquí todo o mundo opina da tecnoloxía, todo o mundo ten un primo que sabe facer a web da empresa, e creemos que hai que vincular, non? Igual que as novas tecnoloxías se queren reivindicar en sector, como un sector transversal, económicamente importante para Galicia, temos unha oportunidade aí que esperemos que non desaproveitemos nin as empresas, nin o goberno co seu apoio cara a estas empresas deste sector. Pois a lingua igual, ten que ir hacia unha oferta económica para que xa non esa pregunta é para que sirve, para que me vale a min o galego, para que me vale a min falar o galego. Probablemente os cataláns o teñen moi claro, o catalán vale no mundo económico catalán, non? Entón ten unha, xa non é, saben, teñen monetariamente cal é o valor e a importancia de que as súas empresas teñan produto, desenvolvemento e se fagan negocios en catalán ou en vasco. En Galicia, pois igual que na Castilla, pois eu digo que temos outros paralelismos, cando se monetarice a importancia e o valor engadido, o valor económico da lingua, xa non vai haber esa pregunta, pa que vale o galego? Bueno, eu fixen os deberes que me que che mandei, ben. Esta mañán entrei, por exemplo, e dixen, bueno, vou ver o ranking das webs galegas, a ver cantas están íntegramente en galego, non? Non utilicei o ranking de Código Cero para que non me botaras a bronca. Non, si eu estou encantado. Fui a outro ranking. Porque é unha revista gratuita e porque se pode baixar en formato PDF, todo o mundo ten acceso a ela. Entón, por eso, estou encantado en que fales o que queiras de Código Cero. Bueno, pero e aparte sabes que me unen sentimentos tamén personais cara a revista. Utilicei outro ranking. Sitúanos a Código Cero como o primeiro medio de comunicación na rede integralmente en galego. Vale? Como primeiro medio na rede, en cambio, no total, ocupamos o posto 32. Ou seja, que o primeiro medio totalmente en galego está no posto 32 deste ranking. Pero que nos 31 anteriores hai 12 páxinas íntegramente en galegos. Entre os 20 primeiro, 8 páxinas íntegramente en galegas. Ou seja, que o galego funciona. Co que di Víctor tamén, fun esta mañana a ver que nos serviría o galego no mundo. Entonces, bueno, vin o ranking dos idiomas máis falados no mundo, claro, por suposto, o primeiro é o chinés, apartamos o chinés, o segundo o inglés con 500 millóns, o terceiro o español con 364 millóns de tal. Despois ven o portugués con 250 millóns. Entonces, a oportunidade do galego, convertímonos no primeiro, porque un galego falante é castelán falante tamén. Por lo tanto, ten un mercado de casi 600 millóns no mundo, máis que un inglés. Por lo tanto, vexamos esa ferramenta, o galego como unha ferramenta económica tamén, que nos vai servir. E teño algunha anécdota, eu viaxo, eu non sei inglés, sei 100 palabriñas en inglés para pedir o bisteque, e xa está. E cando tes problemas, pois, efectivamente, atopas moitos galegos, pero se entón está un galego, ao mellor está un portugués, ou está un brasileiro, e te entendes perfectamente. E a anécdota máis bonita é que tiña que falar con un dinamarqués, el falaba inglés, eu non falaba inglés, eu falo algo de francés, el non falaba francés, pero coincidimos en que os dous falábamos, el brasileiro e un galego. Estuvemos 2 horas falando. Un dinamarqués e un galego. É un galego. Por respecto a esos datos, a Wikipedia, non? Que é unha referencia para todos, que ten como uns 15 millóns de artigos metidos. Pois hai un informe, non? Que un pouco valor en que linguas a mayoritaria pois a nivel das oficiais no Estado español. O castelán ten 679.000 artigos, o que representa máis ou menos un 4,5% dos totais da Wikipedia. O galego ten en torno a 65.000 artigos,
que é un 0,45%, en proporción, tendo en conta esa diferencia, é significativo, e está por riba do euskera, que tamén anda en torno a un 0,40%, e o que sí, o que decíamos a ellos, que sí se deron conta de que isto ten un valor económico detrás, é o catalán, que ten 300.000 artigos, tío, o 2%, o sea, o catalán está xa no 2% frente ao 4,5% do castelán, e o galego está nun 0,40 e pico, o que significa que se vai avanzando, é un idioma tamén que pode ser vehicular para moitas relacións. Isto só en galego, non estou contando a lusófono, o portugués, o brasileiro. Brasileiro que todos entendamos. Que todos sí que se daría a volta totalmente. Que se deron conta son os extremeños, non? Os extremeños que están... Se deron máis conta que a nos, parece ser. Eu suscribo todo o que estás dicindo, pero ademais non debemos esquecer que o galego é o noso idioma. É dicir, igual que un brasileiro non se cuestiona que o software ou a rede ou calquera contido que el queira usar ou consumir calquera produto ten que estar no idioma que utiliza, hai que animar a xente, os galegos, a que cando consuman un produto, sexa unha revista, sexa un programa de televisión, sexa un software, pois que demanden o que les usan e que o naturalicen. Iso é bo para todos, como quen compra pataca galega ou como quen compra nun pequeno comercio galego e non nunha gran multinacional, que ao final son cartos que se van para fora, non? Entón, consumir produto tecnolóxico galego de todo tipo leva a que haxa empresas tecnolóxicas galegas. Galegas, claro. E, por tanto, contidos, postos de traballo, investigación, desenvolvemento, riqueza para Galicia. Isto é algo que é moi notable, debese facer todo o esforzo posible para que se afiance, para que se amplíe capacidades temos, é dicir, posibilidades a través da expansión ou do uso do castelán a nivel internacional, do portugués a nivel internacional tamén. Témolo aí a man, só temos que botar a man e collelo, nada máis. E os gobernos teñen que potenciar, teñen que poñer diñeiro e poñer moito diñeiro, porque a ninguén lle extraña que haxa en todo o mundo institutos Cervantes, en todo o mundo, en Xapón, en Honolulu, e iso costa un montón de diñeiro. Vale? Por qué? Porque calquer goberno invirte no seu idioma. Por lo tanto, en Galicia temos que exixir que se invirta no noso idioma e que se potencie desde o mesmo goberno todas as iniciativas que se fan no noso idioma, máis que nos outros. Pero nos primeiros temos que invertirnos. Sí, claro, Falando da marca esa de calidade, a marca Galicia Calidade, que foi un gran éxito para o sector da alimentación, sobre todo, creo que deberíamos levar tamén o eido da lingua e as novas tecnoloxías, non? Que o for deste debate, é dicir, necesitamos que na lingua, non? E a lingua vinculada ás novas tecnoloxías, o software galego e o produto tecnolóxico galego en galego teña ese mesmo selo de Galicia Calidade, non? O produto feito en Galicia é sinónimo de calidade, igual que o produto alimentario con orixe en galego é sinónimo de calidade. Entonces, tamén cando consigamos que ese Galicia Calidade ou teñamos un selo propio de calidade do produto galego tecnolóxico, do software galego en galego, probablemente esa localización, esas traduccións que falábamos antes, que fan as comunidades de produtos en inglés, sexan a inversa, ou poidan ser a inversa. O primeiro é, apuntábalo moi ben, ora, Carlos, os Carlos, temos que ter o apoio do goberno, da sociedade, da parte económica da sociedade e das empresas, pero dos cidadáns tamén, como demandantes. Pero hai que verlo tamén desde un xeito natural, é un debate totalmente natural, e onde todas as linguas deben convivir, e cantas máis linguas, todos sabemos que cantas máis linguas domine unha persona, máis enriqueza a súa vida. Entón, polo tanto, non hai que eximir ninguna, e menos a que a túa lingua nai. Polo menos ter a opción, non? Polo menos ter a opción, se ti compras un teléfono móvil, que entre as opcións que teña de idioma aparece o galego. Como gustame cumprir as miñas promesas, dicía que había dous temas que tiñamos aí. Un era os sistemas operativos localizados, como por exemplo Windows en galego ou Linux, e eu antes deixaba no aire, que tamén quedou aí, a percepción que poden ter algúns usuarios de se o ordenador xa ten un sistema operativo en castelán, como ven normalmente,
si poñerlle un sistema operativo en galego é dunha menor calidade. En principio, iso non ten nada que ver coa calidade do sistema operativo. Os sistemas operativos actuais están feitos de maneira que unha cousa é o software tal e como funciona e outra cousa é a lingua na que presenta as súas mensaxes. Digamos que ten como se foran ficheiros apartes no que están os idiomas para facilitar a súa traducción e despois a transformación en distintos soportes. No caso, por exemplo, do Linux, é algo que se ven facendo hai moitísimos anos, hai moita experiencia xa dende que antes que moita xente coñecera o que era un ordenador na casa, digamos que xa había o Linux en galego, pero en cambio, seguimos outras plataformas, hai algunhas que son mal exemplo, como por exemplo a de Apple, que é un sistema super cerrado e que nin os móviles, nin os ordenadores hai maneira de traducirlles nada, porque son demasiado donos do seu, non deixan que ninguén se meta no seu territorio. En cambio, Microsoft é un pouquiño máis aberto e así, xa dende o Windows XP é posible ter tanto Windows como Office en galego. O único que ten de diferente con respecto ao español é que hai que instalarlle un módulo, non podes mercar un Windows en galego, que iso posiblemente é un dos atrancos que hai para a súa implementación. De feito, hai unhas semanas presentouse aquí en Compostela o que son o Windows 7 e o Office 2010 en galego, as últimas versións dos software de Microsoft, e o que incidía a xente de Microsoft era que o que querían era que houbera demanda, que se a xente non lles pedía as traduccións, eles non asían facer, porque claro, que se ve que nas anteriores versións dos sistemas operativos e do software deles, a xente non estaba instalando galego, pero claro, que non é o mesmo que cando compres que che veña posto, e non que teñas que facerte un esforzo de pasar a galización do software, o que sí que debería facerse, pois, por exemplo, nos centros de ensino, nos centros de traballo, e se a xente vera onde ten que traballar, onde ten que estudiar, que o ordenador está en galego, que é posible, posiblemente tamén se anime a facer o mesmo na casa, porque ademais iso ten tamén certas vantaxes con respecto a acceder a contidos, porque cando un así vai unha página web, cando falas dun módulo, vai a unha página, vai a microsoft.es/gal, por exemplo, e aí hai un par de moduliños como se fose unha actualización. Como se fose unha actualización. Dalle doble clic seguinte, xa lle pon o software é o mesmo. É dicir, o software é o mesmo independentemente da lingua na que se mostre visualmente, porque unha cousa é que a base de dados, o software que soporta todo eso, e outra cousa é a capa de presentación ou visualización que é na linguaxe na que ti o ves. Ese módulo ou componente como unha actualización do Messenger ou de calquera programa ou de calquera programa que se utiliza, non é maior, pasa que sí que require un esforzo saber onde está, localizalo e tal. Entón ese é un pouco o hándicap. Indexio de utilizalos sí que ten certas vantaxes despois a longo prazo, porque cando un accede a unha página web cun Linux en galego ou cun Windows galeguizado, as páxinas web detectan que un está dentro dun ordenador en galego. E moitas veces presentan versión en galego da web, sen que un teña que ir a darlle o botoncillo de galego que hai nunha esquina. Iso que fai é que moitos galegos estean accedendo, por exemplo, ao Google en español, e cando buscan, tal e como modificaron Google nos últimos 4 anos, dalle prioridade á lingua na que accede un a internet. Entón, as páxinas en galego saen en postos moi malos, en cambio, se entras en un ordenador co Windows en galego, eses postos saen moito mellor, van a aparecer contidos máis próximos, que iso é algo que nun principio vai vir mellor a xente. Se queres buscar unha tenda, mellor que che poña unha que estaba da casa e nunha que está do outro lado do mundo. É un problema un pouco perverso. Gusta a definición de... Volvendo de antes, da educación, que apuntaba Marcos, eu non sei agora, pero estánse comprando millóns de euros en laptop, en mini ordenadores para os nosos os cativos que están na escola. Eu, no marco do proxecto Avalar, eu agora mesmo non teño ese dato, non sei se algún daqui esta mesa o ten, se o sistema operativo que vai instalado nos equipos vai en galego ou non. Vai en galego. Afortunadamente, grazas aos voluntarios. No, pero bueno, é importante, unha iniciativa importante, que dende a Xunta, dentro do proxecto Avalar, pois os equipamento que se vai a disponibilizar nas aulas para milleiros de alumnos sexa en galego. Aí hai que, pois, entonces darlle hai un dato moi importante que quizás haxa que quero meter a miña pequena pulla. A ver, é certo que o código en Windows é o mesmo, por tanto podes meter a traducción, independentemente de pequenos problemas técnicos que pode haber, pero non deixa de ser unha capa, por detrás está o outro e iso condiciona determinadas cosas. Por exemplo, instalar un aplicativo, logo cho instala en español e non en galego. Por exemplo, o último Internet Explorer non funciona no Windows en galego. Non funciona directamente. Dice que non é a versión en galego e que entón non se dixe instalar. Tens que desinstalar o galego se queres meter a última versión de Internet Explorer. E unha segunda cuestión. Para a versión en galego de Windows ou de Microsoft Office, tens que esperar a que chadean. Bueno. En cambio, en software libre non tens que esperar a que chadean, sino que a podes facer ti. Me explico? É dicir, a anterior versión
Nós tuvémola en Código Cero para descargar de balde. Esperemos que esta tamén cheguemos a ese acordo, pero estou de acordo en que temos que ser nós desde abaixo. Por exemplo, agora non sabíamos, Víctor preguntaba, e o da Valar está en galego, non sabíamos, o sea, non, efectivamente, non solamente está en galego, sino que por isto Valar fixeron a merca dos ordenadores a unha empresa galega. Por lo tanto, é un proxecto que parece, pinta que está bastante ben. O mellor, o fallo é que... O problema é que se nos parece extraordinario, cando claro, se a normalidade. O fallo mellor é que empezamos polo... A mí o que me parece que eso sexa noticia, é dicir, o que debería ser noticia sería o contrario, que proxectos que se teñen que executar en Galicia, dentro do sector tecnolóxico, para o sector tecnolóxico e co coñecemento da realidade galega, sexa noticia que o faga unha empresa galega. Se é noticia, eso é malo, porque eso significa que pola a serialidade que fan empresas de fora, foráneas, multinacionais de sabe Dios donde. Entón, eso que me preocupa moito, porque pon en grave perigo pois as novas tecnoloxías e a lingua, que é do que estamos falando aquí. E as dúas cousas se ven amenazadas por esa anormalidade que comentaba Carlos. A segunda que dicías rapidinho, que para TDT, que hai TDT en galego, hai unha empresa galega que é BlueSense, que xa fai tempo que ten o seu TDT en galego e ti podes facelo desde o idioma galego. É unha empresa galega que en cambio casi digamos que triunfa máis fora, non? O sea, pois ten sedes tanto en Dubai como en UK. Aí se nos vamos a outro terreo que non é tanto de novas tecnoloxías como de DVD, hoxe en día en centos de títulos atopas subtítulos en catalán, por exemplo, castelán, catalán. Atopar un subtítulo en galego, eso é, bueno, unha rara avis. Entón, claro, pareceme moi ben que BlueSense, como unha empresa galega, teña o seu menú. O que me parece terrible que non se poda atopar en outras empresas. É sorprendente, pero esos dos menús en galego podelos atopar en redactores de TDT de Sanio, que ten moi pouco de galega e de moitísimo, e moitos anos antes de que BlueSense chegara. O sea, antes de que houbera pagamento digital e todo, había fabricantes que metían os menús en galego porque entendían que tiñan que chegar no meirande parte de linguas posibles a cada un dos mercados como un factor diferenciador. O sea, fixeron un investimento grande nese elemento porque veían que iso podía terlles unha certa repercusión, porque se a xente se sabe que está localizado o produto por unha zona, pois tamén tende máis a comprar ese produto. Pero en cambio, nos contidos audiovisuais, aí sí que hai que facer un esforzo máis grande, porque o que non é normal é que sexa prácticamente imposible atopar DVDs con películas, debuxos animados ou así, con non só o texto en galego, senón tamén o audio en galego. Sí, pero eu xa me conformaría co subtítulo, xa non pido audio. Rematámoslo o tempo de hoxe, e eu, si lográramos que despois desta conversa, polo de pronto, a xente mirara si no seu teléfono móvil, si no seu ordenador ou si no seu TDT teñen a opción de poder poñelo en galego, eu penso que xa sería unha victoria, non? De principio. E se a xente que usa Facebook tamén o configura para o galego, algo tamén era moito de agradecer. Que iso estatísticamente despois notase moito. O Facebook, eu entónome a culpa e vou non facer, E os emprendedores, os que estén pensando en facer algo, que pensen tamén en facelo en galego, porque nos Código Cero levamos 10 anos e 100 números e seguimos aquí. Facémoslos íntegramente en galego, polo tanto, pos novos emprendedores que pensen en eso tamén. E seguro que moita xente vos dicía que estaba destolos, non? A primeira, acordaste na primeira CEA que falábamos de facer unha revista en galego, nos dixeron 2 meses. Durade 2 meses. E levades 10 anos. 10 anos. 10 anos tamén leva atrás, non? E hoxe tamén quero aproveitar para animar a xente que instale o Firefox en galego, o Firefox 4, que acaba de sair, e que xa supera en poucas horas os 3 millóns de descargas. O dobre de Internet Explorer. Aí hai unha loita entre o Explorer e o Firefox. Está gañada. Está gañada. Xa veis un pouco cale a túa liña. Carlos Ballesteros, moitísimas grazas. Antón Meixo, moitísimas grazas por vir tamén. Marcus Fernández, un placer como sempre, e Víctor López, presidente de Ganet. Moitas grazas por vir tamén. Nos marchamos, voltamos mañá, como sempre, a mesma hora, aquí no Faladoiro. Mentres tanto, boas noites e que descansen.